Moi bo día de novo. Estamos outra vez aquí agora para presentar o curso de A Central Folque. Acompáñame Mauro Sanín, que é o coordinador responsable da Escola de Música da Central Folque, e Paulina Cedemutsiska, mestra de canto e técnica vocal. Bueno, hai escasamente unha semana presentamos neste mesmo sitio pois o jazz na Rúa Nova, unha xornada fantástica que tivo lugar o pasado sábado e que, polo que me di Mauro, pois ao final se trasladara todo para o Romaño, toda a xornada da tarde, e que foi todo un éxito. Como estamos con tantas cousas, pois coincidía ca inauguración de curtocircuito e non puden asistir. Bueno, para min é un orgullo colaborar de novo no novo curso 2020-21 de música galega, que organiza pois xa dende aí casi 20 anos, non? A Central Folque, cando comenzaron esta aventura tan necesaria para pôr en valor, difundir e formar pois xa a varias xeracións nese legado cultural, nese patrimonio inmaterial tan rico que nos distingue pois como pobo e como cultura. Por lo tanto, moitísimos parabéns por este 20º aniversario. Dende, pois como decía, dende hai moitos anos o Concello de Santiago leva apoiando esta labor de estudo, de divulgación e de promoción da música popular galega con este enfoque, convén recordarlo, pois aberto e contemporáneo. Todos, como en anos pasados, tedes, como en anos pasados, pois a rede de centros socioculturais a vosa disposición. Tamén quería destacar e agradecer a colaboración de A Central Folque na SELIC. Aquí estamos traballando constantemente, transversalmente, contamos todos uns cos outros, uns cas outras. O próximo día 11 terá lugar no Xardíns de Fonseca, no Xardín das Palabras e das Pedras, a 7 da tarde, pois unha actividade, un concerto organizado por vos. Achegarannos pois unha das manifestacións máis importantes da nosa tradición oral, que son os versos de cordel, uns cantos que acompañarán con música de zanfoña, un instrumento determinante na nosa historia da música tradicional galega, absolutamente representativa, non? Antes de darlle paso a Mauro Sanín, que, como decía, é o responsable e coordinador de música da Central Folque, e a Paulina, mestra, como tamén vos dixen ao principio, de canto e técnica vocal, a parte de máis cousas, investigadora e demais, pois o que fago sempre, quería animar as persoas interesadas na nosa tradición a inscribirse nestes importantes cursos. Uns cursos que, como todo o que estamos ofrecendo, son cursos seguros e que cumpren todos os protocolos e as garantías e medidas sanitarias preceptivas pois nos tempos que estamos vivindo. Nada máis, paso ya a palabra a Mauro. Moitísimas gracias, Mercedes. Mais un ano contar co apoio do Concello, pois a verdade é que fai posível que isto se leve a cabo. Se non fose polo apoio das institucións públicas, tanto económicamente e especialmente como na logística, pois non sería posible, e nos axuda pois para poder ofertar estes cursos tan específicos e que nos entendemos determinantes dentro do espectro. Cumplimos 20 anos, efectivamente, realmente son 19 cursos. Houve un ano cando nos trasladamos do orixinal lugar noso en Lalín a Santiago, tuvemos un ano de reformulación do proxecto. Entón, por ano cumpriremos o 20 aniversario de cursos efectivos, pero hai 20 anos que... Sí, isto xa foi, creo que xa... Non, máis adiante, 2008, 2009, eu creo que foi 2009, 2010, foi o curso que comezamos
na Escola de Altos Estudios Musicais, precisamente. Foi o último ano do bipartito na Xunta e despois continuamos, e a verdade é que tamén teño que agradecer xa como cidadán que diferentes partidos políticos teñen pasado por aquí, pero con máis ou menos vontade todos nos teñen axudado. Entendo que un pouco polo interés que tamén ten para a cidade un centro como este, unha escola tan transversal, que nestes 20 anos adaptouse tamén ás circunstancias do momento. Hai 20 anos prácticamente non había centros como este, onde se podía estudar especificamente instrumentos como zanfona ou acordeón ou requintas, e dun xeito individualizado. Normalmente o ensino da música tradicional está reservado ou delimitado ao ensino nas asociacións culturais, veciñais ou folclóricas, e nos posibilitamos hai 20 anos o ensino individualizado como en calquer outro instrumento de música, digamos, académica. E iso foi o que nos diferenciou hai 20 anos. 20 anos despois a situación é completamente diferente, porque hai moitísimos centros análogos ao noso, alumnos que pasaron pola nosa escola durante estas 2 décadas son agora mestres neses lugares. No fondo é unha deslocalización e unha multiplicación exponencial entón aí realmente nos estamos ben orgullosas de poder facer crear estructura, facer país desde ese punto de vista, e esperamos volver a continuar ofertando iso. Este ano, polas condicións especiais, vamos a intentar facer o curso. Hai que dicir que tivemos, obviamente, unha merma nas matrículas, máis ou menos dun 50%, que realmente está moi ben tamén. Xente que viña estudando conosco continúa, son maiormente as persoas que van a estar no que son os cursos regulares, e o que nos reservamos é un pouco facer os cursos monográficos que facemos sempre ao longo de todo o ano. Vamos a intentar deseñalos a partir de xaneiro, febreiro, e a ver como está daquela tamén a situación, porque agora temos a circunstancia de non poder estar máis de 9 persoas nos centros socioculturais, onde nos están axudando moitísimo a desenvolver todo o que son os protocolos de seguranza, distanciamento, e facer posible realmente que a xente que se achegue á escola poida sentirse segura, e non só sentirse, senón efectivamente estalo. Non chega só coa apariencia, senón tamén coa efectividade, e nos imos procurar que iso sexa así, e semana a semana realmente vamos a ter que estar revisitando, facendo un axuste ao que son os protocolos. Toda a información realmente está na nosa página web, en folke.com, aí onde se poden ver todas as especialidades, todos os cursos, todas as novedades, onde se pode a xente anotar, e dicir que imos a combinar esa realidade que xa viu para chegarse, que é o ensino presencial co ensino online, o ensino a distancia. Entón, as ferramentas digitais van a posibilitar que poidamos suplir aqueles aspectos que non se poderían facer no caso de un confinamento, ou no caso destas medidas que hai agora mesmo. A primeira experiencia que tivemos, despois nos contará Paulina sobre iso en primavera, foi necesaria, porque non había outra alternativa, pero tanto o profesorado como o alumnado coinciden que o ensino de música, como eu creo que calquera outro, realmente debe ser presencial, e porque a experiencia non é a mesma. Está moi ben a tecnoloxía e internet e todo iso, e hai moitas ferramentas de apoio,
pero é algo que non vai a poder sustituir a presencialidade cualquier destes ámbitos online. Por iso nos vamos a tentar asegurar esta presencialidade, por iso estamos traballando cos centros socioculturais para facelo, pero imos tamén a posibilitar algunhas aulas de xeito presencial. Realmente aínda a tecnoloxía non está preparada para aulas de música. Quizáis para unha conferencia, para unha charla, unha palestra, sí, está moi ben, ademais, e nos solucionou moitísimo, pero para aulas de música realmente non, necesitamos, sí, aí non está preparado todavía o bando de ancho, o ancho de banda e a inmediatez é primordial, sí. Pero bueno, que tal vez para que nos conte un pouco a experiencia que tivo tanto en Primavera como que podemos esperar agora nestes meses, Paulina Seremusinska, a mestra de canto, que máis un ano vai estar facendo estas aulas tan especiais e tan complicadas como vai a ser facelos nestas circunstancias. Pois, bo día, moitas gracias por poder presenciar aquí esta rolda de prensa. E eu, digamos, do punto de vista de profesora de canto, de feito, vai a cousa ridícula, unha profesora de canto que non se lleve a boca cando fala, que xa... Entón, para nós era difícil, foi difícil realmente, pero o que quero dicir para ese curso, porque, claro, para canto non só é contacto, é para música en xeral, eu creo que o contacto directo, a emoción directa, todo isto é esencial. E realmente estamos nunha situación que unha cousa tan esencial para a vida humana como música. Sí, está como, moitas veces está como relegada, como, bueno, xa se fará logo, como se fora algo que se pode sobrevivir sobre iso, non. E eu agradezo moito que se vexa aquí no Concello que sí que é unha cousa esencial, no que se siga con ensinanza de música e en xeral con música viva, iso é moi importante. As aulas, quero dicir claramente como van ser as aulas, porque a xente si escoita e di, vale, pero agora como vas facer as aulas con mascarilla? Pois non. Eu como mestra de canto teño 3 modalidades que ofrezo aos alumnos e os alumnos escollen. Tamén hai unha modalidade online, hai xente que sí me pide online polas circunstancias súas da vida, digamos. Logo hai modalidade mesturada, sí, e hai modalidade presencial. Na modalidade presencial, porque eso seguro que todos se preguntan como se vai facer, pois imos estar nun espacio que está ventilado, que evidentemente ventanas, etcétera, que ten moito espacio, e as dúas partes, o profesor e o alumno, vamos estar ca pantalla, destas pantallas plásticas, que si protexen, digamos, do aire directo, sí, pero dan tranquilamente posibilidade de escoitarse ben e verse. Entón sería eso o gran invento que fixemos e así eso estou segura que vai funcionar. Nada, e esperemos que pase pronto, ou aínda que parece que non, pero a esperanza sempre importante. Traballamos todos xuntos para que así sexa, digo que si traballamos todos xuntos e todas xuntas para que así sexa, será máis rápido. Eu creo que temos que ser todos dende as nosas responsabilidades tamén individuais, pero sí, claro, ten que pasar isto, ten que pasar. Mientras tanto, pues temos que seguir buscando diferentes alternativas para non deixar de facer estas cousas tan imprescindibles para a vida da xente, non?
Paulina, como por eso de enseñar a distancia, eso tan personal, tan cercano como el canto, porque al final, no sé, por el sonido de internet, si es malo, igual no puedes pillar todos los matices, o ¿cómo se hace eso? Claro, chega un punto que non... Chega un punto que é moi difícil, non? Porque eu, como profesora de canto, sí que é preciso escoitar moi ben o alumno. E ali, dependendo de ancho de banda, pero sí que, como dicir, eu prefiro, de verdade, prefiro clases presenciais, pero sí se pode facer, digamos, digamos, co que temos na man, sí? Pois exixe como máis descripción da parte do profesor, pero non vou mentir, non é o mesmo. Non é o mesmo, por iso menos mal que hai posibilidade de clases presenciais, gracias aos espacios que temos aquí cedidos. Aínda que quero dicir que é curioso, pero que a xente máis nova que ven que sí que está feita vexo a clases online foi o máis fácil. Realmente para eles foi así como, bueno, non diría natural igual, pero sí que foi menos problemático das clases e había clases que ían moi ben, xusto, por iso eu creo que a xente que xa está nas redes, digamos, que o toma con máis natural, con menos estrés, digamos. E para Mauro, distribuir 50% de aí as matrículas ou vais a facer menos plazas, non necesitan hacer clases de menos gente e máis clases ou como vais a llevar eso? Pois vamos a intentar facer o que a realidade nos permita. Temos menos matrículas porque a xente efectivamente está xa notando menos, algo que é normal, lóxico e esperado. Imos suplilo tamén con cursos especiais monográficos que sempre facemos para facer cousas un mellor máis curtas e realmente tamén temos esta circunstancia de non querer meter, nin poder ter moita xente nos espazos ao mesmo tempo. Necesitamos tamén tempos de ventilación das aulas e iso é moi importante, que cando remata cada unha das aulas individuais ou colectivas vamos ter que parar 5 ou 10 minutos mínimo para abrir as xanelas e que corra o aire. Tamén a escolla dos lugares, continuamos na Trisca, no Romaño, no Castiñeiriño, pero tamén viu condicionada a iso, a estes espazos con ventilación directa e non nos servían tampouco os mesmos do ano pasado e aí, bueno, todo este mes foi o traballo conxunto que fixemos co personal dos centros socioculturais ao respecto, tanto xente da empresa concesionaria como xente do propio concello e coas preocupacións que temos todas coa Concellería, que a verdade é que para nós, e falo como cidadán empadroado en Compostela, é unha sorte ou un privilexio que poidamos ter o entendimento dunha Concellería que se esforza en continuar a facer cousas, e non sería moi fácil ter a excusa do que hai para cancelar moitísimas cousas e non seguir adiante, pero bueno, a verdade é que nos queremos agradecer tamén personalmente, xa non só como colectivo, a implicación para poder facelo posible. Despois, como facemos posible, iso é o que estamos vendo. Semana. Nas aulas regulares, depende do día, cada especialidade ten o seu día, pero xoves, venres, sábados, e chegaremos ata mediados de xuño. E hai un calendario tamén xa establecido, e tanto para as aulas online como as aulas presenciais
será así, unha regularidade semanal, en algún caso quincenal, e os cursos monográficos serán puntualmente os sábados na Trisca, xa a partir de xaneiro, febreiro e tal. Nada, moitas gracias. Nos estamos facendo o que temos que facer. Quero dicir que a nosa obriga pois seguir traballando con todo o tecido cultural da nosa cidade, que é riquísimo, moi valioso, e que temos que, por suposto, axudar a protexer e a consolidar, porque isto é un episodio que pasará máis pronto que tarde, espero. Mentras tanto, pois temos que irnos reinventando todos os días, non? Porque vos que o que falábamos, non? Que a didáctica da música implica, pois non é o mesmo unha clase normal de outra cousa que e cada instrumento tamén é diferente, e todo iso, pois hai que facer un planteamento para cada cousa e un maior esforzo, pero que é absolutamente imprescindible para poder seguir adiante. Por lo tanto, nada, noraboa, e seguimos. Ninguna pregunta máis, pois entón moitísimas gracias e ata a semana próxima, vale?